A policía local de Ribeira vén de informar que este sábado día 20, unha vez remate a celebración do mercadiño, quedará cortado o acceso ao recheo portuario. O motivo do corte reside en que Ente Portos de Galicia ten intención de realizar a partir do lunes traballos de pintado na esplanada, solicitando o efecto a colaboración da policía local en evitar que haxa vehículos que entorpezan esta labor.